Xornada amarga para os equipos barbanzáns na preferente futgal. Cidade de Ribeira, Puebla e Dumbría caeron derrotados en 3 partidos moi igualados, nos que a falta de acerto e varios detalles decisivos deixaron sen premio aos nosos representantes. O Cidade de Ribeira perdeu na súa saída ao campo de Victoria por 3-2, nun encontro no que os ribeirenses deronlle a volta ao marcador, pero non puideron manter a vantaxe. Os coruñeses adiantáronse aos 10 minutos, aínda que os barbanzáns empataron a xiña cun tanto de Álvaro Puente. Na segunda metade, unha xogada de fantasía de Viturro, asistindo de tacón a Felipe Blanco, permitiu o 1-2, pero Vitoria reaccionou primeiro cun gol de Bandera e xa na recta final con outro tanto de Miguel Mandallo, que selou a derrota ribeirense. Así, o equipo cae co 13º posto, con 14 puntos. Na alta, o Puebla plantou cara ao líder, o Negreira, pero a súa falta de acerto volveu pasarlle factura. Os visitantes marcaron aos 3 minutos cun tanto de Ángelo nunha xogada protestada polos locais. Os pobrenses mostraron personalidade, dominaron longos tramos e tiveron ocasións claras, pero sen atopar porta. Na segunda parte, Bendaña empatou de cabeza tras unha falta botada por Chofri. Porén, só 4 minutos durou a alegría. Gonzalo Suárez fixo o 1-2 despois dun barullo na área. O dianteiro do Negreira aínda tivo outra ocasión clarísima, pero o marcador non se moveu. O Puebla queda agora no 10º posto con 17 puntos. E o Dumbría tampouco conseguiu puntuar, perdeu por 0-2 fronte ao S de Sofán. No minuto 23, Javier Álvarez aproveitou un desaxuste defensivo para facer o primeiro. Os locais buscaron o empate con insistencia, pero faltoulles precisión no último pase e eficacia na área rival. Xa no desconto, Iraitz Casal sentenciou o choque e levou os 3 puntos para o Sofán. O Dumbría sitúase como 11º con 15 puntos.